creo que non hai clave. Eu sempre parto da base de que o meu plan é non ter plan. Eu non creo en absoluto nas receitas para facer unha boa obra. Poñer todo o corazón, toda a intención, todo o cerebro, todos os sentidos, pero non creo nas receitas, nin nos plans, nin nas claves. Se tivese esa clave, pois o mellor outro galo cantaría. Creo que non existe nin sequera, que se teñen que dar unha serie de circunstancias, pero non hai receitas, para mí non hai receitas. No primeiro, por parte das administracións. Eu noto que estamos pois algo desprotexidas e tamén noto que estamos desprotexidas co tema de facenda. É tan absurdo o que nos pasa a nosa situación que ti cando te queres dar de alta no imposto de actividades económicas, nos como escritoras non temos un epígrafe completo no que concreto no que nos podamos dar de alta. Entramos cos caricatos, os excéntricos e os artistas de circo. Co cal estamos cunha desprotección xa, a nivel xurídico pois moi grande. E logo, bueno, pois que como sempre, pois vivimos na trincheira, non? Co tema da lingua. Amor, non troques o meu, olla que o meu corazón sempre...